que ilusión fai ver este traballo meu hoxe en Barcelos, no Museo de Municipal das Artes, que aquí, no centro de Barcelos, un xardins impresionantes, e me fai moitísima ilusión esta misma obra que estuera en Pontevedra lá no mes de febrero, creo, hoxe que sale aquí en Barcelos, se volvete a reencontrar coa xente que fai ese algo, compartimos tertulia e contamos as nosas experiencias, pois realmente emociona moito. E despois xa pondrei unhas fotos e unhas cousas de... Gracias. Unha aperta a todos.